Grazas, señora presidenta, señoras deputadas e deputados. Desde o Grupo Parlamentario En Marea imos apoiar esta proposta non de lei porque compartimos plenamente a necesidade da mesma, igual que supoñemos o resto dos grupos. Afondando un pouco no tema, non somos novos en isto, o problema este non o é un problema que leva xa bastante tempo, 2 legislaturas. Eu salientaría dous cuestións máis que non se sacaron aquí, pero que sí son de importancia, non? Aquí todo vai solapado, todo vai da man. A pobreza enerxética na saúde da xente que a padece ten un efecto demostrado moi importante, co cal vai solapado tamén co benestar e o tema da saúde. Ao marxe de que se centra moito no tema da electricidade, nos creemos que tamén habería que ter datos concretos da suministración de gas natural para a calefacción e agua quente, que é un tema que se está quedando un pouco no tinteiro, pero que tamén é importante e vital, non? Matizando un pouco o que decía o señor deputado na presentación da mesma, hai un dato importante, non? Que dende a legislatura de 2011 a 2015 houbo cerca de 11 iniciativas relacionadas con este tema que foron tumbadas. Neste momento creo que debemos de tratar todos os grupos de fornecer socialmente aos máis débiles e tratar de tirar para diante. En Galicia, aparte, temos o problema do parque residencial de baixa eficiencia enerxética, que agrava moito máis este tema, non? Unha herdanza que temos aí da burbulla inmobiliaria. Sin máis, penso que todos estamos na vontade de que esas persoas, esas familias que sufren estes cortes de suministro eléctrico e demais, que hai un 13% de familias en Galicia que tardan máis dun mes en restablecer o servizo, pois tratemos de buscar solucións paliativas para que eso non ocurra, porque eu non quero poñerme na pel de ninguén que nestes momentos pois teña un corte de suministro por unhas situacións de dificultades económicas que teñen aí, e que os seus fillos non teñan con que quencerse, con que facer os seus traballos escolares a partir das 7 da tarde, etc. Esa é unha situación que penso que nun país como o noso non se debe de dar. E por iso imos apoiar esa iniciativa e trataremos de que ao longo das intervencións que fagamos neste tema, nestas cámaras, tratar de, co consenso de todos os grupos, tratar de afondar e matizar moito máis todas as axudas que podamos desenvolver de cara a este problema social. Moitas grazas.